xente dalle, porque os influencers ahora escriben as súas memorias. Sí, contan a vida listo, que cando lle fan preguntas a xente que Pero está... ti estuvestes en algún? Sempre lle din cousas e despois fan unha pregunta personal Usted tal, empezan xa a enrevesar e acabas... E dinlle, estuviste a las 4 da tarde allí? E dille que non. Dille, non, estuve as 16 horas. E despois fai outra pregunta, dille, pero yo estaba en casa, pero dijiste que non, xa estás jodido. Sí, porque xa non sabe. Para mentir hai que saber, Sí. Más que para dicir a verdade. Dicir a verdade costa, pero mentir... Pois tes que acordar da mentira. De todas, sí. Vale, pero por que non as podes sacar en música? Porque non encaixan ben musicalmente, sabes? O rap ten un compás que é así e punto. É como a muñeira, que ten a súa forma. Pois non cuadran, e puxenas nun libro, porque aí si cuadra, sabes? É que dirías aquí, non? Porque é lo que escribo e nunca digo. E que dirías aquí, ahora, neste canta claro, porque ao final isto é canta claro. Canta claro. Que dirías aquí que nunca dixestes? Esta é a pregunta estrella.